Teño un amigo en Madrid que é un crack. A súa vida é unha aventura. Chámase Anxo Pérez e hoxe vouvolo presentar. Anxo fala 9 idiomas. Foi intérprete para o FBI. Traballou na ONU e ata con Obama. Ele é o creador de 8 Bells, un método para aprender un idioma en menos de 8 meses. Se o éxito non se comparte, non é. É que non é. Rosa López e Anxo Pérez. Isto en lugar? Isto foi un lugar, sí, que cantamos Rosa e máis eu xuntos. Este é un tema que compuse que se chama Muévete. Eu cando lía libros de calquera índole, eu dicía o 90% deste libro non funciona, non vale, é palla. Pero eu quería un libro no que non contara o 10%, quería un no que contara o 100%. Hai 4 palabras que digo que son das máis importantes da historia. As palabras son ten fe en ti. Ten fe en ti. Salta y sé feliz, smile with your heart. Va a llegar hasta el mar, la marea smile. Ven y súmate, solo hay que sonreír. If you smile from the heart, alguien te seguirá. E aquí estou na T4 aeroporteando con Anxo Pérez. This month Iberia Express features 2 movies on Clave Expresso. A volta á terra con Anxo, a súa terra natal Fisterra, foi algo moi especial. É bonito comprobar o sentimento de pertenza á terriña. Con un pensamento, vas conmigo que yo saído carallo. Sin embargo a ti non te vai ni sombra o mesmo Frank Sinatra. Se a vida é unha fresa, eres tía nada. Sin embargo a ti. Ai, os irmanciños, mandadelle unha foto a túa nai. Lourdes, toma nota. Que ten Anxo, que para unha nai a enche de orgullo, que é o que lle diste moitas veces a Anxo? Eu a Anxo, o primeiro que lle digo desde sempre é que non se pare os pés do chan, que manteña humildade, e esa leva por bandeira. Eu non sou quen de dar consellos porque teño moitos máis que aprender que ensinar, pero se eu pudera dar un consello aos galegos sería creernos un poquinho máis o moito que valemos. Ese é Anxo, esa é a nosa familia. I've been painting every fence I know, every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. Yeah, you better know where you're going. Se os hablo en español me podéis decir hola. That was easy. Se vos falo en galego, mandavos apertas, entendedesme sí ou non? Peut-être nous pouvons parler en français, vous pouvez me dire bonjour. What language was that? That was French, all right. Forse vi posso parlare italiano e forse c'è qualcuno che mi possa dire ciao. Este é o fillo de Lourdes. Marchou con 15 anos de Fisterra para formarse nos Estados Unidos e recorrer o mundo, ata situarse hoxe entre os xoves emprendedores punteiros dos últimos anos. Ten varios premios no seu haber que recoñecen a súa carreira meteórica. O dono de Google xa sentou con el interesándose polo seu método de ensino. Anxo dá conferencias en medio mundo de como acadar o éxito persoal e profesional desde o optimismo máis absoluto. As multinacionais, universidades e bancos son os seus principais clientes. El é un tipo feito a si mesmo. Quen é? Para os que non o coñezades, preséntovos a Anxo Pérez.
todo un amigo moi especial e toda unha promesa con pasaporte galego. Aquí estou, na T4, para encontrarme con Anxo Pérez en Madrid. Aquí estamos, o libro de Anxo Pérez e máis eu. Así que imos ao seu encontro ao centro de Madrid. E comezamos o programa de Anxo da mellor forma posible, cun tema composto por el mesmo e que resume a súa filosofía, moi happy, happy. Pois aquí estamos nos 4 camiños de Madrid, de Madrid ao ceo, pero tamén coa empresa deste galego ao ceo, porque mira que pon, todo vai ir ben. Como debe ser. Qué maravilla. Que mellor nos representa, está o cartel de fora nas ventanas da nosa oficina, que non chamamos oficina, chamámoslle a Oito House. A Oito House. A casa de Oito Bells. Moi ben, imos á casa de Anxo Pérez, a súa empresa que se chama Oito Bells, que lle chama Oito House. Anxo ten unha concepción da vida moi especial, moi optimista. Así é, que prefire chamarlle a súa empresa a Oito House porque unha casa sempre é un lugar máis confortable que unha empresa. Benvidos a Oito Bells. A Oito House. A Oito House, non? Se o éxito non se comparte, non é. É que non o é. Claro. Que ben, eu emocionome porque é unha empresa que ten que ver coa fibra dos idiomas, e sabes que como eu son intérprete, pois... Bueno, aquí temos unha parte do equipo hoxe, o equipo lingüista, temos o departamento de alemán, de inglés por ali, francés, alemán aquí, chinés por aí. Ni hao. Ni hao. Ali temos o equipo comercial, bueno, aquí hai unhas 50 persoas traballando, pero temos xente en Santo Domingo, en Colombia, en Nova York, en México, en China, co cal, bueno, unha parte moi grande do Oito Team non está en España, a mitad está en España. Aquí, bueno, Chong Yuan. Ajá, entón, esta conversa... Falas galego, non? No. Sí, eu non falo galego. Eu non falo galego. Moi ben, falan como unha de Santiago, basicamente. Ajá, eu só sei dicir ni hao. I understood that. It's all I can in Chinese. Yuan é a directora de metodoloxía en Oito Bells, porque nos empezamos ensinando chinés, éramos a empresa que ensinaba chinés en 8 meses, e despois o que aconteceu foi que moita xente empezou a pedir o inglés, creamos Oito Bells inglés, despois francés e despois alemán. A día de hoxe temos chinés, inglés, francés e alemán. Nos creamos o primeiro mapeo dunha lingua, peza a peza, pero con un ranking para cada palabra. Imagínate que cada palabra que compón que forma unha lingua tivera un ranking matemático. Eso é o que me parece alucinante do teu sistema e da túa cabeza. Darlle a importancia ás palabras que máis se utilizan para despois ensinalas, que é o que queremos saber dun idioma. As palabras que máis se utilizan, con 500, imos máis que sobradas, e con 500 tamén. Pois mira, ti imagínate que en calquera sistema tradicional ti aprendes todas as frutas, todas as verduras, todos os medios de transporte, todas as prendas de vestir, partes do corpo, colores. Pois esa maneira menos útil de aprender unha lingua. É o motivo polo que a xente non consigue aprender unha lingua. E fracasan. Entón, eu o que quería era un sistema que non tomara as familias enteras de palabras, sino o máis útil de cada familia en función dun ranking matemático, que ten que ver coa frecuencia de uso e co grado de combinabilidade. O máis combinable, pois eso sube nese ranking, o máis frecuente tamén. É aprender o resto da lingua de forma ordenada, correlativa. Nunca anteriormente se fixera isto. E nos fixemos cun algoritmo matemático que eu creei. A mí me encanta a matemática e creo un algoritmo matemático que che permite aprender de maneira máis acelerada. Co cal nos dedicamos máis tempo en Oito Bells a que non aprender. Claro. Máis tempo a que descartar, que ten que dar fora. Eu digo, se queres atopar unha agulla nun pallar, non buscar a agulla, retira a palla. Ok, aquí estamos, aquí estamos no departamento de inglés, podes traducir para min, sí, claro, hola. Roots from Spain, next from the States. Ajá, could be the other way around. Ela é de España e ti es dos Estados Unidos de América. Muy ben. How's life? Life's good. Life's really Good. good. Yeah. Nick, ainda non fala galego. Not really. You don't speak Galician, No, I do not. but you know we are in the north of Spain, okay? I know where it is, and I've Okay. been, and I like it.
I think it's beautiful, and I love the food, and I love the culture, but Ah, I don't estiveches speak en it. Galicia, comeches comida galega, probou a gastronomía, estivo ali, Encanta a xente, pero todavía non fala galego. aínda non fala But galego. I'm understanding Axiña. you. Well, not that. Pero enténdesnos, non? Eu era intérprete, non me gustaba o que estaba facendo. Eu iba de cabina en cabina, de congreso en congreso, un traductor simultáneo. Eu non estaba feliz porque me sentía tremendamente desaproveitado. Eu sentíame como un gran de arena cando eu sabía que dentro levaba unha praia inteira. E eso pasa de moitísima xente. Hai xente que está dando un 1% cando podían estar dando un 100. Eu digo, se das 10 cando podrías dar 100, non gañaches 10, perdeches 90. Ese era eu. Esa é a filosofía dos teus libros. Era un suicidio lento. Sí. Ata que un día, gracias a metodoloxía, gracias a 8 gracias a que eu montei con esta empresa, o éxito que tuvemos despois, eu puden sacar a relucir talentos que levaba dentro, poder tocar as vidas de persoas coas conferencias, cos libros. Eu nunca teria imaginado todo iso. A min o que non sei con que frase me quedaría, Brillantes nin ollos, con que... Sí, sabes por qué? Porque eu tamén fui un intérprete e traducía, estaba entre diccionarios e eu dicía, tal vez isto non é o mellor que me poida pasar na vida. Non por nada, senón porque non me sentía completa. A miña forma de ser corresponde a algo máis público e poder falar con xente e entón vía un pouco as forzas mermadas. Entón, cando lín o teu libro, era o que che ia dicir agora, que hai titulares, non sei con cal lema quedarme, se a cultura do sí, se co momento atrévete, se... Non me admires hoy, se te admira o esforzo. Exacto. Non sei a quen lle roubei, pero este teño na miña casa, adicado, aquí diante, indicando cales son os meus chanzos favoritos e os que ti me recomendabas. Pero despois chegou este, novo, que dos dous fun eu o presentador en Galicia. Foi unha revolución total. Bueno, a verdade é que foi este libro, Los 88 peldaños del éxito, está publicado por Planeta, maior editorial do mundo en español, entón eu vou a Barcelona a ter unha reunión con eles, e eles dime, mira, temos o manuscrito do libro, e bueno, o libro está ben, non esperes gran cousa del, como moito vas chegar a 3.000 ou 4.000 copias vendidas se tes un pouco de sorte. O normal sería que te quedes en 2.000, 2.500. Entón eu cheguei a Madrid completamente desmoralizado. E esa mesma noite da estrea do libro, da publicación do libro, acabou a segunda edición, 3 días despois a terceira, a semana seguinte a cuarta, a quinta, a sexta, e a día de hoxe son casi, eles dixeronme que 3.000 copias eran moitas, e a día de hoxe van casi 120.000 copias. Esto es, espera, el la, do menor. Sí, exacto. E aquí xuntadesvos todos para tocar instrumentos. Bueno, realmente Marcel é máis ti, non? Bueno, moita xente. Marcel? Mariachi. El canta mariachi. Anxo é moi intuitivo e a través da súa empatía sabe levarnos a ese limbo onde se está ben. Como? A través da música. Intenta contaxiar optimismo a toda a xente do seu redor. Sen dúbida, a empatía e as ganas de compartir son un don especial nel. Menos mal que a música é un idioma que entende todo o mundo. E aquí cada un deles toca un instrumento diferente e dependendo da hora cambian de instrumento e cambian de idioma, porque aquí estamos con unha chinesa, un uruguayo, un galego, despois hai un cidadán do mundo grandísimo. Aquí todos son cidadáns do mundo, desde un mexicano, unha casi galega, Almudena, un valenciano, Javier, vale? E aquí estamos, bueno, un pouco a representación da ONU, que non dá saído da ONU. Anxo, en definitiva, Anxo Pérez, cidadán do mundo, desde Madrid ao ceo, non? Así é. Pasando por Galicia. Veña, dalle. Vemos mañá, vale?
Hoxe en Pasaporte Galego Anxo Pérez, o fillo de Lourdes de Fisterra. É un emprendedor, pero tamén conferenciante. É o creador de 8 Bells e autor do libro 88 chanzos para o éxito. Ele é un motivador nato. Ten sido actor, músico, influencer. Anxo fala 9 idiomas. Toca 8 instrumentos e foi intérprete na ONU. Ata ten traballado con Obama. As súas raíces e a súa familia son os piares da súa traxectoria. Anxo Pérez ten Pasaporte Galego. A continuación. Pues aquí podemos pedir algo si quieres. Ajá. Mira, teñen... Que te apetece? Un café, un americano. Aquí fanme moitas entrevistas, teño algunha reunión de traballo, tiven varias mini conferencias, o sea que un poquinho de todo. ¿Te podemos pedir un café americano? Y un té rojo. Muy bien. Sí, aquí fixen incluso portadas para revistas de corazón. Sacaronme en todas, en Hola, Pronto, 10 minutos, lecturas. Pero así tamén chegas a máis xente. Do que se trata é que lean máis os teus libros, Anxo. Bueno. Entendes? Sí, efectivamente pode chegar máis xente, o que pasa é que prefiro que sexa a través de canles nas que son as que mellor me describen que as outras, pero non sempre podes elixir. Se te pos na palestra, pois despois é normal que se pagan, que se saquen en diferentes sitios, non sempre podes controlarlos. Non dixeron nada malo de min, co cal eu encantado, pero sí que é certo que me viron moitos milleiros de persoas porque estaba nas portadas de todas as revistas de corazón. Bueno, pues este lugar, Isa, que te va a encantar, mira qué bonito, una biblioteca súper chula para que podamos aquí falar tranquilos. Que maravilla. Sabes unha cousa, que a xente cada vez lê menos, pero o que máis vin eu en internet, nas redes sociais, foi a xente que decía do teu libro que lles cambiara a vida. Eu cando lía libros de calquera índole, eu dicía o 90% deste libro non funciona, non vale, é palla, non contribúe. O que pasa é que os lectores son relativamente benévolos. Se hai un 10% moi bo, hai moita xente que di, vale, este libro recomendoche porque é unha parte que me valíu. Pero eu quería un libro no que non contara o 10%, quería un no que contara o 100%. Pero para que conte o 100 ou case o 100%, tens que traballar como se estuveras tolo. Iso que implica, para chegar a estes 88 peldaños, 88 chanzos, eu tuve que descartar máis de 1000 para chegar hasta eles. Teñoche que facer unha confesión. Cando eu lín por primeira vez o teu libro, todo é super chamativo. A cultura do sí, os momentos atrévete, o sí está ao lado do non. Sabes, ten fe en ti, pos a xente nunha situación e invítela a reflexionar. Voy a hacer un montón de cosas que no he hecho en la vida, hoy va a ser la primera vez, algunas saldrán bien a lo mejor, y la primera es que no me vais a creer y vais a pensar que soy un falso modesto y es mentira, y es deciros que yo soy un verdadero desastre. Ya sé que no vais a creer, creo que gestiono tremendamente mal el tiempo y creo que he aprovechado muy poco mi tiempo, ¿vale? Y ahora es cuando os reís de mí y pensáis que es mentira. Es la primera vez que lo digo, curiosamente, y creo que a partir de hoy lo voy a decir siempre. Porque una cosa que me sucede a mí es que cuando la gente ve el currículum y dice, ese tío es un lumbrelas, que listo es, cuánto ha hecho, realmente es mentira. O sea, yo realmente he desaprovechado muchísimo el tiempo. Entonces sucede lo siguiente, que es que cuando das 10 y podías haber dado 100, el mundo dice que bien que has dado 10. Y yo que digo, no, he perdido 90. Ti deches máis de 500 conferencias, non? Pero a maneira de dar esas conferencias, profundamente empática, tamén é moi diferente a todos os demais conferenciantes que dan este tipo de charlas ou de metodoloxías de motivación, non? Sí, bueno, eu espero que ningún dos meus éxitos sirva para elevarme a min máis que para motivar a outros. Entón, eu non busco chegar ao escenario tanto para brillar eu como para motivar e empoderar as outras persoas. Pero de onde parte iso é un principio moi bonito que o que di é que todos temos polo menos un pozo de petróleo que deixaría o resto do mundo completamente boquiaberto. Identifica tus pozos de petróleo. Todos en esta sala tenemos al menos un talento que dejaría el resto de la sala completamente boquiabierto. Y nuestra función es encontrarlo. El éxito no está en mejorar tus numerosos defectos, sino en explotar tus grandes virtudes. Esto es una de las cosas más tuiteadas del libro. Eu non sou quen de dar consellos, porque teño moitos máis que aprender que ensinar, pero se eu pudera dar un consello aos galegos, sería
creernos un poquinho máis o moito que valemos. Deixar de ser tan coitadiños e ser un poquinho, sacar peito dos nosos méritos, porque temos moitos. Bueno, pues esta es un poco mi trayectoria. Yo me marché de España con 15 años solo a Estados Unidos. Yo soy de la otra punta de España, creo que es el punto más lejano donde estamos hoy, que es Finisterre, que para los romanos era el fin del mundo para los romanos, principio del mundo para mí. Marchas de Finisterre ou de Fisterra con 15 anos, pero realmente o país no que ti te formas e no que ti te forzas como emprendedor e como persoa experta neste mundo, onde te formas a todos os niveis, académico tamén, en Estados Unidos. Eu penso que ti és profundamente simpatizante da filosofía de aprendizaxe e de comportamento tamén americano, non? Hai unha cousa que me encanta da mentalidade estadounidense, que é aplaudir o bo, que é aplaudir o mérito, a meritocracia, é alegrarse polos méritos dos demais. En España reina a cultura da crítica, eu defendo que debería reinar a cultura do aplauso. Que lle dirías a unha persoa que está no seu sofá vendo televisión ou facendo cousas, en definitiva, pero sen moverse e sen ter iniciativa? Ti que lle dirías? Eu diríalle que o éxito é democrático. Se ti prefires estar pagando un precio menor, perfecto, pero entón vas a ter un premio menor. Se queres ter un premio maior, tens que pagar un precio maior. E iso implica facer máis, sair, levantarte, sair da tua zona de confort. Iso implica arriscarse, implica abrazar eses momentos atrévete dos que eu falo. De repente, un día, convírteste no intérprete da policía. Primeiro da policía, despois de Obama, e a túa vida estaba chea de momentos atrévete. Contame como foi eso. Bueno, eso tamén partiu de outro momento atrévete. Eu tiña 18 anos, era repartidor de pizzas, ese era o meu traballo, sí, ese era o meu traballo para poder pagar os estudios. Deram unha beca para xogar ao fútbol, pero non cubría todos os gastos, entón eu repartía pizzas. E un día dixen, non ten nada de malo repartir pizzas, pero estou me desaproveitando. Entón, un día, pranto mediante do xefe da policía local, en Harrisonburg, no estado de Virginia, e digolle, perdoe que o interrumpa, vostede me necesita. Entón, o xefe da policía mírame de arriba abaixo, en plan, este mocoso, quen é? Quen é este? Se chego a decir que son de Fisterra, do fin do mundo, xa quedaría sorprendente. Entón, digo eu, bueno, pois, vostedes teñense que comunicar coa población latina, de fala hispana, eu sou bilingüe de español e inglés, co cal necesito os meus servicios. Entón, empecé a traballar para a policía, Tribunal Supremo de Virginia, Senado dos Estados Unidos, intérprete Barack Obama, e con 20 anos era o intérprete, empecé a traballar para o FBI. Chao. Contame como foi o do gospel. Pois o do gospel nada, unha vez estaba en Estados Unidos, como digo sempre, co éxito é un cúmulo de momentos atrévete, este era un momento atrévete para este galego que estaba no estado de Virginia. Había un cartel que decía, nunha iglesia afroamericana de negros, que dicía, búscase director de música gospel. Entón eu que non tiña nada de experiencia, chego á igrexa e digolle, bueno, viña pola proba de director de música gospel, o reverendo mirando de arriba abaixo, e dime, not only are you not black, you're not even American. Non eres negro, ni sequera eres americano, en plan, que demonios pintas aquí? Porque todo o mundo era negro. Claro, todos, claro. Entón, eu dixen, bueno, se me deixa probar, pois podemos ver a ver que acontece. Entón, eu senteime ao piano, empecé a tocar gospel, o reverendo quedou abraiado, e en cuestión de 2 semanas empecé a dirixir un coro gospel, a ser o pianista da igrexa, e convertimos no primeiro español en dirixir un coro gospel en Estados Unidos. Entón, a xente chegaba á igrexa, vían toda a xente negra e de repente miraban para o pianista e dicían the brother's white, o irmán é branco. I'm sure you knew when I bit off more than I could chew, and through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. The record shows I took the blows. I did it my Rosa López e Anxo Pérez. Isto en Luar? Isto foi en Luar, sí, que cantamos Rosa e máis eu xuntos. Este é un tema que compuse que se chama Muévete. A verdade é que foi moi bonito este día porque, bueno, foi un soño, a verdade. Rosa López e eu coñecémonos ben, fai tempo que nos coñecemos e decidimos facer este dúo e sair en Luar.
pero cantades xuntos, é que todas as portadas que saían de Rosa López, de Rosa de España, con Anxo Pérez, e é porque cantades xuntos. Esto foi en Ohio, deron o premio a mellor trayectoria profesional por el estado de Ohio. Foi unha conferencia moi emotiva, había miles de persoas, e bueno, a verdade é que increíble. Success is like a swan. Ajá. O éxito é como un cisne. Probably most of you would imagine. Ese é un símil moi bonito que ti tes. tes. Que conto, aquí estou contando en inglés, pero que está dicindo é que... É precioso. É que o éxito é como un cisne porque todo o mundo se imagina o cisne, imagina a parte relucinte, a parte que está sobre a auga, que a cabeza, o pescozo, a plumaxe, pero eso é só o 50% do cisne. O que estou contando aquí, que baixo a auga, está a parte do cisne que o mundo non ve, que é as patas pataleando, que é a parte traballadora, que é a que fixo que o cisne chegara ata onde está. Eso para min é a fórmula do éxito. É onde a xente se está mollando, ninguén o ve. Este que vemos aquí... Ai, este é maravilloso. Este vídeo coñece media España, máis ben a canción, non? Sí, bueno, esta canción de Muy Happy Happy. Isto canteino por media España, por medio mundo. En todas as miñas conferencias casi sempre remate con esta canción. A min fai moita gracia porque todo o mundo que di que sai das conferencias Cas pilas cargadas. e saen todos coas pilas cargadas. Gracias a esta canción. Sí. Levo ukelele, toco ukelele, toco armónica. Bueno, son 6 cousas que a mí non son moi típicas. Y millones sonreímos, quizá todos nos imiten, and the world will start to smile. Yo no quiero un mundo que sea gris, yo quiero feliz, muy happy. Ay, esta. Pero mira, esto parece un lugar. Esto son as túas conferencias, pero... Laret. Isto foi no Hotel Auditorio en Madrid, máis de 2.000 persoas, todos votando, saltando. Aí é onde se fan os Goya. Efectivamente. De feito, creo que foi a semana anterior aos Goya. Así rematas ti as túas conferencias, que tío. É que era unha canción que che pediran. Eso pedimos público, efectivamente. Tiña guitarra ali, a veces fago en piano, a veces en guitarra, sí, claro. Saxofón, armónica, o que cadre. Isto foi o día da presentación do libro, ao rematar... Do segundo libro, aquí en Madrid. La inteligencia del éxito, foi aquí en Madrid. Abrimos 600 entradas para o público e apuntáronse 1.600 persoas, co cal quedaron 1.000 persoas sin entrada. Bueno, vas a recoñecer a case todos. Este é o cartel da película da nosa vida un pouco. Mira que bonita, Claudia, a miña sobrinha, a filla de Paula, a miña irmá, e Carla, del Saba de Boda, que está aquí. Que bonita está aquí, de pequeniña. Mira, esta Carlich, ¿no? Carla con Carla, Claudia, sí. con Claudia. A xente pensa que o éxito é gañar moitos cartos, ter moita fama. Eu que digo que o importante é as cousas que non che poden roubar, que son as experiencias, o coñecemento e a familia, as persoas. A familia é a parte máis importante da vida, punto. Imos apurando, que imos a unha estrela, perdón. Estamos indo a unha estrela con Anxo, aquí en Madrid, e cos seus amigos que veñen detrás, que son moitos e que vos vai presentar, a que sí? Javier, que é un crack da tecnoloxía, Juan, que é un crack do marketing e outras cousas, Marcel, que é un crack da música e moitas cousas máis. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. Salut, ça va? Plaisir. Je suis Isabel. Dime unha cousa, ti hoxe estás invitado á estrea, ti ves sempre as estreas, pero ti tes algo que ver co contido da película, contame un pouco. Bueno, esta película conta unha historia dun emprendedor, entón é certo que a min chamame moito de diferentes de diferentes productoras, porque cando estrea unha película, pois a veces buscan a xente que les considera que son influentes,
invítanos, esperan que despois eles o conten nas redes sociais e todo iso. Entón esta película xusto é dun emprendedor, e bueno, dado que hai moita xente que mellor me sigue pola miña trayectoria emprendedora, pois invitaronme a esta película e aquí estamos, que os meus amigos, cando veño eu, pois permíteme traer os meus amigos e trouxen a tropa entera. Ben, boas noites. Estou a punto de facer un visionado no hotel aquí en Madrid. A ver se me coloca a cámara. E nada, levamos grabando 2 días Pasaporte Galego con Anxo Pérez en Madrid e agora dispóñome a ver un pouco o que gravamos. A verdade, dá moi ben en cámara Anxo Pérez, Pero aparte de ser amigo, desde logo descubrín todo ese mundo que foi capaz de crear, o que é capaz de crear unha persoa coa súa sinerxia, non? Hai persoas que influen, persoas que cambian o mundo, ou polo menos que o intentan. E Anxo penso que é deses, non? Que talento, O mesmo toca a guitarra, que toca o piano, fala en varios idiomas, faino todo. A verdade é que me parece que vai quedar un programa bastante bonito e sobre todo que vai dar bastante exemplo a xente nova que este aí quieta na súa casa, vai ter moitas ganas de moverse. O enemigo da vida non é a morte, é o desaproveitamento. Despois, hai unha que me gusta tamén moito, que é o número 8, o chanzo número 8, que é a cultura do sí. O chanzo número 9 di, o sí está ao lado do non. Así que se podemos decir sí, por que imos decir non? A verdade é que me fai bastante ilusión que unha persoa con este currículum exerza de galego, teña un galego tan bo, malia non estar nunca en Galicia, ou case nunca, vai todo o que pode, pero non está o tempo suficiente, e non se escuda en que non falo ben o galego porque non estou aí, non? Eso é o que máis me gusta del, e sobre todo porque ese xen galego, esa característica de loitador, de xente traballadora, con tesón, con esforzo, que coñece o esforzo, que coñece o sacrificio e non se queixa. Eso é o que máis me gusta, que nunca se queixa. Non vos quero aburrir. Así que, boas noites e mañán seguimos. Terei que dar a parar a gravar, non? This month, Iberia Express features 2 movies on Club Express on board. Jane Gotagan. A volta á terra con Anxo, a súa terra natal Fisterra, foi algo moi especial. É bonito comprobar o sentimento de pertenza á terriña. Sin embargo, ti, ollos me veleos mesmo igual que ao vento. Erguesme, me deitas con só un pensamento. Vas comigo que te saio do carallo. Todos os idiomas que falas, aprendéchelos en Estados Unidos, non? J'ai appris français aux États-Unis. Mais l'accent est de Paris. L'accent est de Paris, mais j'ai appris aux États-Unis. Hey, estamos en Fisterra! ¡Tachán! Coming back home. Home again, home again. One day I know I feel home again. Wrong again, wrong again. One day I know I feel strong again. I lift my head. Pero por la competencia. Aeroporto agora mesmo no taxi con Anxo. Está falando das súas cousas por teléfono. Normal, es que él Moving on, moving on. Estamos. O sea, ¿cómo saca él? Lo que pasa es que él se fía y es buena gente, pero efectivamente nunca ha quedado claro cómo va a sacar él. No sei se se ve.
T4 aeroporteando con Anxo Pérez e marchamos os dous agora para Galicia. Temos que embarcar xa, así que vémonos no aire. This month, Iberia Express features 2 movies on Club Express on board, Jane Gotagan and Macbeth. For safety reasons, the crew may require passengers to turn off and stow all electronic devices at any entry. La verdad que quedó bien, súper bonito. Buah, mira. Isto é un museo. Isto non é unha tenda, é un museo. Come in. Morning. Hola. Bos días. Hola, ¿qué tal? Super. Hola. Pódese. Como estás? Benvido. Que tal? Que tal? ¿Qué tal? Como estás? Moi ben. Hola, Isa. Que tal, Pauli? Como Todo estás? ben? Todo ben, todo Sí. genial. Hacer un canto de verbos. Pero que bonita vos quedou, por favor. Gustamos. Ai, os irmanciños. Mandadelle unha foto a túa nai. Lourdes, toma nota. Paula e Carla son as irmás de Anxo. Elas foron quen mo presentaron. Cando a moda é paixón, convértese no que Paula e Carla fan a diario. Crear estilismos para as súas clientas na súa tenda de Santiago. Unha tenda de referencia pola que xa se interesaron uns xeques de Dubai para facer unha réplica. Así de estilosas son elas e así de creativas. Parecen sacadas do mesmísimo corazón de Manhattan. Desde hai anos, vístenme para os eventos máis importantes. Cando as cousas se fan de corazón e con paixón, son especiais. Despedímonos. Anda, que pena. Tedes vos que ir, non? Sí, sí. Temos que Sala marchar. de boda con Bosco. Moitas gracias por vir a vernos. Que Gracias, espectacular. Isiño. Mira, un bico grande a Claudia, sí. Da túa parte yo daremos. E a Sés. Unha mágoa que non A viñera, Ges, pero pero sabes, Saben cariño. un anaquiño de todas formas, o sea que... A ti besote nos Goya ou así, porque é o que imos xuntas, os Goya. Claro. Chao, amores. Hasta logo. E grazas, polo vosso Chao, tempo. chicos. Un biquiño grande. Que vaya todo ben. It's a wonderful world. I'm just walking on it. Esta é a súa experiencia pode contar o traballo para o FBI ou a ONU. Tocan 9 instrumentos musicais e falan 9 linguas. O pizarrán Anxo Pérez. Cando ti tes calquera tipo de éxito, a nos fixeron 700 entrevistas, vale? Agora contaremos un pouco, pero foron 700 entrevistas en todos os medios de comunicación, todas as noticias, noticias Telecinco, de 4, en todos os lados, saliu a nosa historia de 8 Belts, non? E parece, e isto é importante, parece que todo o teu éxito conseguíchelo ti solo. Eu non creo niso. Entón, eu non coñezo a ninguén que conseguira todos os éxitos solo. O principal para min é este chanzo. Eu vou contar. O que di é que o éxito é como un paxaro. E que se o paxaro pode voar é porque ten dúas alas. A ala dereita representa todo o que ti fixeches para chegar onde ti estás. Son as horas de sudor, as horas de traballo, as horas de esforzo. É 100% mérito teu. Pero hai un problema, que falta todavía a ala esquerda. E a ala esquerda é todo o que fixeches non ti, senón outros para que ti chegaras a onde ti estás. Como vedes, unha das claves do éxito de Anxo estriba na súa cercanía e na profunda empatía que establece co seu público, sexan lectores dos seus libros de motivación ou asistentes ás conferencias que el dá por medio mundo. A súa idiosincrasia, persoal e intransferible, fai comprensible calquera concepto que outros oradores dificilmente son capaces de trasladar ao seu público. En definitiva, Anxo é único. Se ti queres ter ao mellor alumno, o mellor que podes facer por ese alumno para que sexa o mellor alumno é convertirlo en profesor. E hai 4 palabras que digo que son das máis importantes da historia. As palabras son ten fe en ti. Ten fe en ti. Salta y sé feliz, smile with your heart. Va a llegar hasta el mar, la marea smile. Ven y súmate, solo hay que sonreír. If you smile from the heart, alguien te seguirá. Ven,
be shy. Sígueme. If you see that I smile, I'm feliz. Not insane. Si contagias tu sonrisa y millones sonreímos, quizá todos nos imiten and the world will start to smile. Yo no quiero un mundo que sea gris. E saímos de Santiago e imos cara a Fisterra. Sin embargo, ti, olhos-me levas mesmo igual que ao vento. Ergues-me, me deitas com só pensamento. Faz comigo que te saio do caralho. Sin embargo, a ti, não te vai nem sombra o mesmo Frank Sinatra. Se a vida é uma fresa, eres tia nada. Sin embargo, ti. Eu acórdome que cando era pequena e vivía en Suiza, vía os meus pais falar, intentar falar algo de alemán. E falabas Schweizerdeutsch. Falaba Schweizerdeutsch. Entón quería, por todos os medios, facerme intérprete para que os meus pais se puderan comunicar, me utilizasen a min para se comunicaran cos demais e por fin os entendesen, porque eles, claro, falaban o que podían. Levaban moi poquinho tempo en Berna, villan de Santa Comba de Galicia, non falaban idiomas, non eran as oportunidades dos, non? Eran outros mundos, hoxe somos outros, nós, grazas a eles, e Galicia tamén é outra, non? Eu teño dúas nais, teño a nai galega, que é a miña nai Lourdes, e despois teño a nai americana, que é a miña nai Katy, que coa que viví en Estados Unidos, tratoume exactamente igual que un fillo, ela máis Chris, o seu home, o pai americano. E cando se coñeceron, eu instruín a ambas as dúas, a miña nai americana e a miña nai española, para que se poderan comunicar entre sí, e había só dúas reglas, que eu facía de intérprete e que elas a mí non me podían mirar. E elas falaronse mirándose os ollos, cada unha na súa lingua, e poderonse comunicar por primeira vez. Todos os idiomas que falas, aprendéchelos en Estados Unidos, non? Todos non, en Estados Unidos aprendín o inglés, obviamente, bueno, xa falaba inglés, pero máis, o francés, j'ai appris français aux États-Unis. Mais l'accent est de Paris. L'accent est de Paris, mais j'ai appris aux États-Unis. O accento de Paris. E despois l'italiano l'ho imparato anche negli Stati Uniti, c'ho un sacco di amici lì che parlano italiano. Però sono tutti del sud dell'Italia. Sono tutti terroni. Parli anche napoletano? Un po' napoletano, siciliano, romano. Sai quella canzone di Tu vuoi fare l'americano? Sai quell'altra che dice lasciatemi cantare con la chitarra in mano. E también ich habe auch Deutsch. Du kannst ja auch Deutsch. Ja, ich habe Deutsch in Amerika gelernt. Aprendeches alemán en América. Ja. O ruso. Мне очень нравится русский язык. Hay que poner esa cara para que sexa ruso. Porque falando ruso, para ruso é todo así como gutural, non? É como moi para dentro, así hai que poñer cara de serio. Tamén o chinés, 我觉得汉语非常好，非常有用。O português aprendi na Europa, apesar de que tem sotaque do Brasil. Você tem sotaque do Brasil? Tem sotaque do Brasil, eu adoro o sotaque do Brasil. É muito quase gostoso, carioca, né? Ei, estamos em Fisterra! Tchau! Coming back home. Já estamos. Non é posible expresar con palabras a emoción de volver á orixe. Nós, os galegos, sabemos diso. Benvidos ao Porto de Fisterra. No, Galerías Pérez. Aquí criacheste ti? Aquí mesmo. Esta é a tenda de túa nai? Esa é a tenda da miña nai, exactamente. Que chulo. Este é o monumento ao O emigrante. monumento emigrante leva o noso amor aos galegos espallados polo mundo. Estamos volvendo con Anxo Pérez ás súas orixes.
Hola. ¿Qué tal? Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Pequeña. Hola, Anxo, ¿qué tal? Mira. Hola, ¿qué tal? ¿Qué ¿La tenemos? miñanai dónde está? Arriba. Arriba, ¿dónde está? Home, este é presumir de fillo, eh? Que feita, Lourdes, eh? Que tal? A presentación do libro. Que tal? Moi ben, que tal ti? Moi ben, aquí co fenómeno. Viñechedes falando en italiano, supoño. Sí. Italiano... Un gallego. Un gallego no Ferran. Que es? Sempre que se pode. Moi ben, moi ben. Os círculos... Gracias. Que ben, aquí todos son sorpresas. Contigo, todos os días unha caixa de sorpresas. É que tes uns fillos, non? Ai, Dios mío. Este fillo é especial tamén, É especial, elas tamén para unha nai, os tres son Claro, por iguales. sorte tes tres, tes donde escoller. Teño. Son espectaculares todos como a nai. Teño tres e unha neta, tamén. Super Claudia, claro. A neta é moito, é unha pasada, pero estou contenta. Claudia é unha maravilla. Que grande. Ai, que vistas, vai a esquina. O Porto aquí, Fisterra, a Punta de Sardiñeira. Sí. Esta casa todos son vistas, porque Pero era aquí tomar onde... un paso. Claro, pero é aquí onde se criou Anxo. Anxo naceu aquí, criouse aquí, e hasta os 15 anos que marchou a Estados Unidos, e agora sigue se criando aquí, aunque non este aquí. Hai que, sí, eso é repetible. Mas como di el, o único que che queda cando non estés É o que non che poden roubar. O que non che poden roubar, que son o contacto humano. Cando estaba en Estados Unidos, decíame, séntate comigo, que che vão a tocar, que compuxen isto ao piano, e dicía yo, espérame que acabo, que vão a limpiar ou vão a facer, e dicíame, é que eu non quero, cando ti non estés, sabes cal é o recordo que quero ter eu? Eu tiña unha nai, alguén pregúntame, como era a tua nai? Tal como eres ti agora, se dis que non me faz caso, digo, miña nai estaba todo o día limpiando, pero eu non quero dicir eso, eu quero dicir, miña nai escuitábame, abrazábame, falábame, eso é o que quero dicir. E iso foi o que me ensinou o meu fillo con 15 ou 16 anos. Que ten Anxo, que para unha nai a enche de orgullo, que dirías de Anxo que a xente non sabe? Que é o que lle diste moitas veces a Anxo? Eu a Anxo, o primeiro que lle digo desde sempre é que non separe os pés do chan, que manteña humildade, e esa leva por bandeira, o sea que podía ser que co éxito que ten que se lle subira, pero afortunadamente non se lle sirve. E ademais, el esforzase moito na humildade, o sea, predica, pero cúmplea tamén. É unha pasada, é alegre, e iso heredou de seu pai. Seu pai, que era unha persona seria, porque Anxo é máis extrovertido, pero a música era a súa vida. Seu pai non concebía unha reunión sin música. A súa maneira de expresarse era con música. O éxito está, eu penso, no caso de Anxo, no núcleo de familia que ten, na familia que ten, que o fan ter unha base moi sólida. E a min tenme pasado tamén moito, e identifico moito en Anxo, que se ti non espellas o teu éxito nos ollos dos que te queren, o éxito non é o mismo. Eu creo que todo o mundo pensa que cando consigues algo que acadas algo que a mellor ninguén conseguiu, ou que é diferente, ou que é un éxito maior, pensan que moita xente pensa que acadache só. A mí encántame deixar claro que eu non coñezo a ninguén que conseguira o que conseguiu el só. Eu teño moita xente que me axudou detrás, empezando pola miña familia. Se a miña nai non me apoiara o meu pai para ir a Estados Unidos con 15 anos, eu non podía ir só polo mundo, entón precisas dese apoio. Pero, cando despois che vai ben, a xente che dá aplausos, recoñecemento, non son para eles, son para ti, pero non é xusto, porque ti non conseguilles todo iso só. Entón hai moita xente detrás, empezando pola miña nai e o resto da miña familia, que é moi importante recoñecelo. O éxito é del, o que sí é, por exemplo, antes de que Oito Bells rompera,
el creía no seu traballo, sabía que estaba facendo un método, que además desde moi pequeno, decía, eu cando sea maior, hei de cambiar a maneira de ensinar idiomas no mundo. Eu dicía, sí que ben. Que ben, bonitiño, que ben o dis, pero vale, eu apóiote, pero que saibas que non é fácil. Xa creou o Itubel, o sistema, el dicía, pero ti, dime de verdad, ti crees que isto, a xente, eu sei que vale, pero ti crees que a xente vai a creer? Eu dicíalle, a xente de entrada non, pero ese día que explote, vai a ser unha bomba. E sobre todo, quen máis cría nel, era a súa irmán Paula. Paula decíalle, e que o día que explote eso, vai a ser unha bomba, un bombazo. El tamén foi moi tenaz, e veña. E realmente todo o que conta nos seus libros, todo o que di nas conferencias, é todo o que el experimentou, é todo o que el viviu, é todo o que eses días de dúbida, de que pasará, ao mellor todo isto que eu sei que vale, ao mellor a xente di, unha pamplina máis. A mellor queda nada, pero decía, bueno, si queda nada, só pola ilusión de crear todo isto, de traballar con un todo durante 40.000 horas de traballo, xa valería a pena. Eu penso que a orixe en Anxo está moi presente, os seus orixes, non? Vamos a ver, eu creo firmemente de que os fillos son o que os pais queren que sean. Eu quero que o meu fillo sea unha boa persoa, eu quero que o meu fillo se forme, eu quero que o meu fillo sea que se preocupe por formarse, porque a formación é o único que che vai a diferenciar dos demais. Isto dicía o meu pai, que hai 50 anos que morriu, pero a meus irmáns e máis a min dicíanos, o único que che vai a diferenciar dos demais é a formación. O resto, un coche de lujo, un traxe de lujo, eso non che diferencia. E eu, para os meus fillos, xunto con o meu marido, con o seu pai, fui o que pretendíamos, que os nosos fillos tuveran formación, que foran diferentes en formación, non en lujos. A primeira vez que fui con 11 anos a Dublín a facer un curso de inglés de verán, ca súa irmán, desde Fisterra hasta Santiago fui chorando hasta o aeropuerto. Claro, aprobamos o curso con sobresalientes, e o premio é que nos botan a Irlanda. Castigados a Irlanda. E resulta que a fulanito suspendiu 7 e compraronlle unha moto. El non entendía. Iba unha cuñada comigo a leválos, e miña cuñada di, se non chegas a vir comigo, eu levo-os de volta para casa, porque foron todo o camiño chorando. Ai, que duro para se os traes para casa, para min, nada. Moitas veces me dixeron, cando el marchou aos Estados Unidos, había nais maravillosas, salvadoras, como diría Anxo, que me viñan a decir, non tes arrepentimento? Eu, arrepentimento de que? Ese niño solo polo mundo, pero que non fui á guerra, non vai á guerra, vai a estudiar. Ai, meu pobriño, el solo ali. Que avanzada, Lourdes, que avanzada, Lourdes. A verdade é que sí, que avanzada. Unha parte moi grande do mérito é mérito dela. Eu quería chegar a un punto no que ele é especial e foi esencial nas vosas vidas, e iso, pois non o dá a formación. Iso dá vir dun pai ou dunha nai, como a vos, é o que el teña de propio, que é pasar por determinados momentos que tivechedes difíciles na familia, e el, de repente, esa cousa que é o aproveitamento do tempo, o aproveitamento do noso paso pola vida, no momento que o seu pai estivo a mellor un pouco menos aquí, el soubo como levar as mulleres da familia. Mira, ponche contar outra anécdota. O día que lle deixaron a seu pai o que tiña un cáncer, pois, entonces, el dixo... El dixeronlle que só tiña un ano de vida. Entón, Anxo dixo, bueno, que é mellor, ter 20 anos normales ou ter un ano a tope? Que sexa o mellor da tua vida. Que sexa o mellor da tua vida. E este vai a ser o mellor da nosa vida. Chegamos a casa, a Fisterra, fomos ao salón, vinde todos para o salón, a ver que quere este. Sentouse ao piano e dixo, papá, teño unha cantidade de composicións feitas que che vou a dar un concierto que vai a ser fantástico. Cantamos, bailamos, abrazámonos, foi maravilloso. Eu pensaba, se alguén nos estuvera mirando por unha ventana, despois da noticia que nos acaban de dar, dirán,
estes están flipados, porque Pero o mesmo día que nos dixeran ou tomaron algo, que o meu pai tiña mesmo día un cancro. que nos dixeron que Lito tiña un cancro. E fui eso. Bueno, pois ese ano fui todo así, excepto os días que lle daban a quimio. Eu pasaba moi mal, 4 ou 5 días, despois hasta que tiña que tomar outro ciclo, hasta os 21 días, e volvíamos outra vez, eran a tope. El pasaba a quimio silbando e cantando, lembras? Sí, estaba tomando a quimio, cantando, estábamos todos con él, todas as veces estábamos todos con él ali, cantando. Fui un ano a tope. Creo que tuvo mellor a nosa vida. Fui o peor, pero tamén fui o mellor. Sí, o peor o mellor. Porque fui maravilloso. Ese é Anxo, esa é a nosa familia. O ceo e a terra son importantes na vida dun galego e en ti están moi presentes, Anxo. Este programa está dedicado ás persoas que viven en ti e que che permiten voar. Un placer coñecervos. Grazas.